Este é a nova imaxe da contorna do colexio Julia Becerra Malvar de Ribadumia. As obras da Rúa da Condesa acaban de rematar logo dun investimento de 700.000 euros financiadas ao 70% pola Deputación de Pontevedra. A actuación supuxo a renovación de todos os servizos, beiras rúas máis amplas e novas zonas de estacionamento. O presidente provincial percorreu esta mañá a vía xunto co alcalde e membros do goberno local. Aquí, pois, cabe dar os parabéns. Parabéns a todos esos que fixeron o traballo técnico previo para chegar a este punto. Tamén o tesón que cando hai actuacións deste tipo, pois pode haber certo revuelo social, que logo as cousas van ao seu sitio onde teñen que ir, porque estou por seguro que ver, e non os coñezo, pero os que protestaban ou non lles gustaban esta actuación, si hoxe lles din, oye, mira, volvemos a como estaba antes, non os deixamos así, seguramente pois que xa non quererían. Tamén amosa a súa satisfacción o alcalde de Ribadumia, pero con críticas á oposición por ter cargado no seu día por como se estaba a xestionar esta obra, financiada agora a través dun convenio, pero moi polémica no seu día por ter perdido fondos provinciais tanto do Plan Agora como do Reacpon. Este proxecto por parte da oposición, daqueles que dicían que non se iba a facer, pois hoxe é unha realidade. Incluso nos convocaron naquel momento pois un pleno extraordinario para criticar dicindo que isto que non se levaba a cabo, etcétera, etcétera. Bueno, pois hoxe é unha realidade. Esta realidade non se consigue dun día para outro. Esta realidade se consigue traballando día tras día para que se culminen os feitos. Da obra salientan a mellora da seguridade viaria na contorna escolar. Tamén fixeron fincapé nas dúas novas bolsas de estacionamento que se crearon. Esta na que os autobuses poden deixar a recoller os nenos do colexio e esta outra que obrigou a demoler as antigas instalacións de protección civil, agora de forma provisional na Casa da Cultura de Besomaño. Sobre as futuras instalacións da agrupación, o alcalde di que están a buscar unha localización definitiva. O Concello de Ribadumia está traballando tamén precisamente con protección civil para buscar unha ubicación pois, xa un pouco definitiva e darlle esa estabilidade pois, tamén que necesitan, porque non se hai que olvidar de que son precisamente pois, voluntarios que fan un traballo moi importante e polo tanto pois, evidentemente pois, dentro do equipo de goberno temos que traballar para esa estabilidade e que fagan a súa función pois, evidentemente da maneira máis loable e máis fácil posible. A visita do presidente provincial deixa tamén outro anuncio en Ribadumia. Luís López avanzou que se van investir outros 700.000 euros nunha nova humanización nesta área anexa á zona na que xa se actuou.